no que vades a participar, a muchos de vos, deixades un pouco de espacio para que a xente poda ver, facemos un... Bueno, unha lección magistral, Obradoiro, unha lección magistral. Este é o profesor Antonte. Profesor, onte... Somos os académicos do grupo de investigación Forafollas. Fomos chamados aquí para demostrar científicamente que hai de verdade detrás de todo isto. Como se pode montar unha macrocelulosa no centro dun país democrático. E para iso vamos a construir o que chamamos o castelo do caciquismo. Castelo, caciquismo. O caca. Exactamente. No resto do mundo chamámoslle castelo do capitalismo. En Galicia temos a nosa maneira de chamarlle o capitalismo. Claro, a ver, o caciquismo é simplemente a forma natural que toma o capitalismo no noso país. Exactamente. Ben, vamos a empezar. Necesitamos, para empezar este obradoiro, 3 voluntarios voluntarias. Por favor, Veña. persoas voluntarias que queran participar deste obradoiro único que se fai por primeira vez aquí en Barcelona. Outro voluntario voluntaria. Outro voluntario voluntaria, que non se diga. Aí vai, fantástico. Moi ben, vamos a construir o primeiro piso do castelo do caciquismo. Bueno. Por favor, que desfile o primeiro nivel do castelo. Claro. E aquí vemos... Mire por aquí. A ver que temos por aquí. Que todo o mundo vexa, isto podemos dicir que son as materias primeiras da nosa Galicia. Podemos ver aquí. O primeiro nivel está representado por a natureza. Tamén por recursos naturais. Temos vacas, galos, polvos, marisco. Aquí está o Bartolo, que tamén aparece ali traballando a terra. E vivimos en certo equilibrio coa natureza. É certo, vivimos as materias primeiras. Profesor Onte, hai que facer ver que tamén hai aparellos electrónicos que utilizamos a clase media normalmente. Correcto, no primeiro nivel do castelo do caciquismo non só está a natureza, tamén está toda a clase media e que vive con certos, digamos, privilexios que lle permite o sistema capitalista. Un acceso limitado á tecnoloxía, móviles, un acceso tamén limitado á propiedade privada, coches, pisos, depende. Pisos, ás veces sí, pero que sintan que teñen a necesidade de pagar a hipoteca toda a súa vida, de forma que non se poidan revelar, a ver se me entendedes. Iso é. Montamos o primeiro nivel. É moi importante manter a base. Este vai ser os fundamentos do noso castelo. Os fundamentos. Moi ben. Que fai esta clase media? Pois o que fan é votar. Por favor, que desfilen os votos. Sí. Un momento. Así vos mismos. Adiante ti. As urnas. Por favor, un pouco insulantemente, que se vexa ben, Aí. Provocador. Ten que ser provocador. Chamando a atención. Por tanto, a clase media ten que sentir que participa do sistema. Ten que poñer un voto nunha urna cada 4 anos. Chega, cada 4 anos. Suficiente. Fantástico. Por favor, que se monte o primeiro teito do primeiro nivel do castelo do caciquismo, do campo. Profesor Onte. Dígame, profesor Onte. Onte. Como podestes ver, claramente era unha campaña electoral. Destes vos de conta, verdad? Foi perfecto, non? Seguimos. Por favor, que desfile o segundo nivel do castelo. Profesor. Necesitamos 2 voluntarios máis. 2 voluntarios máis ou voluntarias? Con tantos voluntarios que hai aquí que tiñastes, que xa pasastes o momento de vir. Ai, moi ben, aquí. Outro voluntario ou voluntario? Por favor. Con 2 chegaba ben, pero bueno, está ben, pero non, quieto aí. Pois a camisola de Antinón e nunca máis. Moi ben. Perfecta comunión. Vaya, Por favor, que desfile o segundo nivel do castelo do caciquismo. Eso é. Aquí o que temos é a pelo... Pasade por aquí, desfilar, sí. Que pixa todo o mundo a siguiente fase do castelo do caciquismo. Vemos. É aquilo que escollemos cos nosos votos democráticos as institucións públicas.
Temos, por exemplo, o untamento, que sabiamente, popularmente, chamase así por algunha razón que logo explicarei por qué. Temos a Unión Europea, temos as deputacións que en lugares como Ourense e Lugo teñen moito poder, son institucións democráticamente escollidas, como todo o mundo sabe. Temos a Xunta de Galiza. Todas estas son institucións que collemos democráticamente. Profesor Onte, Sí. quero facer ver ao público que a Unión Europea, cando se dice en inglés, dícese eu. Eu. É unha curiosidade. É unha curiosidade. European Union, eu. Moi ben, estas institucións deciden por nós e hai que dicir que hai democracia. Viña por aquí. Citando a Castelán, bueno, adaptado a tempos modernos. Por favor, que se monte xa o segundo nivel do castelo do caciquismo, do CACA. Non marchar. Aquí hai que manter o castelo. A xente ten que manter o castelo do caciquismo. Por detrás. Aquí non, Claro, porque aquí o público. O castelo sempre depende a súa estabilidade da xente que está debaixo, da base, sempre. Que se aguanta. O castelo ten que estar moi estable e forte. Xa se ve que vai quedando perfecto. Aí. Profesor, creo que é o momento. Dígame, profesor Antonte. Profesor Ante, creo que agora que xa temos os fundamentos do castelo, que son as materias primeiras, que é a xente que compón Galiza, os ríos, os animais, todo que está aquí é democráticamente escollido, todo e tendo as institucións. Ahora, quen xestiona as institucións en Galicia? Ben, todo isto, estas institucións podense resumir, digamos, podemos chamar o poder político. O poder político. Que resumimos coas súas siglas. O poder político. PP é a forma que toma o poder político no noso país. PP. El político en Galicia levamos estos huevos. Ben a gusto. Dos huevos. Desde os huevos. Por favor, que se monte xa o segundo nivel. Un momento. Sí. Isto, o poder político, o PP, dá a estabilidade a estas institucións, porque poden ter intereses diversos, pero bueno, o PP xa os unifica, xa se encarga de unificalos. Profesor, hai que avisar de que para poñer esto arriba necesitamos subcontratar outros aparellos. A escaleira, Eso, aí. Estéticamente é unha cousa magnífica, xa o sabes vendo, verdad? É algo maravilloso. É algo bonito, a xente aguantando aí, que bonito. Profesor, pode continuar. Por favor, claro, todo isto ainda queda un piso. Claro, Queda un piso. o verdadeiro poder. Claro, antes non expliquei unha cousa, os untamentos. A ver, aquí, da baixo para arriba, non só hai votos. Ás veces é necesario, na adaptación do capitalismo no noso país, é necesario que exista un certo untamento que vai de baixo para arriba para que logo se devolvan os favores de arriba para baixo. Ben, pois este mecanismo moi típico do caciquismo, que é a forma do capitalismo no noso país, tamén existe dentro do primeiro nivel superior que agora imos montar cara ás institucións. Por favor, que desfile Un voluntario, precisamos un voluntario. O voluntaria. Voluntario ou voluntaria? Onde estaba o voluntario que me sobraba antes? Aquí. O señor de nunca máis. Por favor. É unha das cousas máis importantes do castelo capitalista. Ou castelo caciquista, perdón. Acá. Non sei se caberá a cabeza, Hai que desfilar. Por favor, desfile. Podemos ver. Que temos aquí? Temos os verdadeiros poderes, os que deciden. Temos os grupos de presión, os lobbies. Temos Os monstruos! o FMI que todo o mundo sabe supoño a estas alturas, que significa os poderes financeiro, mediático e industrial. FMI. Os lobbies homes! Que medo! Temos a banca, Inditex, o dólar, o euro, os lobbies. Que representamos con este personaxe? O lobisome. É realmente quen goberna o noso país.
e vai arriba de todo. Mira, Por favor, isto é precioso. montade o nivel superior do castelo do caciquismo. Oh, isto é precioso, Isto, mira que cousa máis bonita. Mira que cousa, ahora peligra a vida do artista. Só un pouquinho máis arriba. Bueno, non pasa nada. Na Universidade de Valdeorras, onde imos nos, temos un seguro. Non pasa nada se se perde a vida. É dicir, a familia vai cobrar. Non só este rapaz é que do grupo de investigación de Flafollas é o máis novo, quero dicir, que sempre cae de pé. Gato vello. Ei, Moi ben. mira, cuidado, os fundamentos teñen que estar ben, Ei, cuidado, que os fundamentos teñen que estar ben aí, Ei, está ben? Oi, por favor, isto é Moi ben. como funciona o castelo Do caciquismo. en Galicia. Precioso. A ver, hai que explicar unha cousa máis. As grandes empresas que están no nivel superior, como Altri, por exemplo, ou moitas outras, son as que co seu poder, cos seus cartos e cos seus favores influen nas institucións democráticamente escollidas para que tomen decisións corruptas. Ai, perdón, un lapsus lingüe. Debe decir, para que tomen decisións correctas. Vamos falar ben, que nos están escoitando en Galicia. Sí, perdón, profesor, que... Pero vixo, profesor Ontes, eu vixo que aquí hai un problema. Que vai haber problema? A ver, este castelo, xa existía en tempos do meu pai. É do pai do meu pai. É do pai do meu pai. Isto levanos de cantas xeracións, é un modelo a exportar para todo o mundo. Un modelo de estabilidade. Un modelo de progreso social e económico para todo o país. Que pasa, profesor Antonte? Porque me interrumpen as conclusións do Castelo da Cacín. Que pasa? Profesor, eu vixo que isto unha simple bufarada catalana. Isto vai ao carallo, E aquí, se isto deixa de apoiar a xente que está aquí atrás, e se aquí son todos que estamos aquí xuntos, pegamos unha bufarada catalana... Pero como vai caer? Isto teríamos que facer un test de estrés. O castelo do caciquismo é moi estable. Pero bueno, podemos facer un test de estrés. Non pasa nada, Podemos, eu creo que se bufamos todos, máis que nada para probar, para que non... Vale, está ben, sí. Entón, aquí trátase de soplar todas xuntas, Todos, preparados. Si bufen tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba ben corcada deu ser ja. I si tu bufes fort per aquí i si jo bufo fort per allà, segur que tomba i ens podrem alliberar. A ver, soplemos todas, soplemos! Destruíuse o castelo do caciquismo. Caeu o castelo do caciquismo. Só temos facer anarquía. Profesor, temos que volver a reconstruílo cas pezas, temos que facelo montalo de outra maneira, algo que sea horizontal, no que podamos participar todos. Pero non se pode, está todo destruído. Podemos construir unha nova sociedade. Vamos a intentarlo, por favor. Hai que organizarse moito, isto é moi complicado. Hai que organizarse. Ven a axudar. Voluntarias, por favor. A ver, como é isto? Esto vai por ali, esto vai por ali. Aquí, pilla por ali. Esto moi grande, estamos conseguindo. A ver, que pon aí? Outro mundo é posible. Altri non! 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 Altri